Hoxe imos ver como escribir docs mediante ditado de voz en galego. Imos aló. Temos un documento de docs e o que temos que facer para escribir por ditado de docs é ir ás ferramentas, escritura por voz e aparécenos aquí xa unha nova ventá onde podemos seleccionar o idioma no que queremos falar e darlle a clic para falar. Vou a dar a clic e vai aparecer este icono de cor vermella que quere dicir que está gravando e que está procesando todo o que eu estou dicindo para convertilo a texto. Imos a facelo. Este é un documento escrito mediante voz nos documentos de Google. Desta forma, podemos escribir de forma sinxela e sen necesidade do teclado os nosos textos. Como vedes, este tipo de ferramenta pode ser moi útil para alumnado que teña problemas para escribir nos teclados. Espero que vos sirva e ata logo!